Como todos sabedes, estamos celebrando o ano santo xacobeo. Estamos co segundo ano santo xacobeo. O ano 2022 é un ano moi importante. Cando hai ano xacobeo, a Galicia territorial quere celebrarlo e quere que estén todos. Tamén queren que estén os seus do exterior. E por iso hai unha celebración especial. Cando é ano santo, hai o Día da Galicia Exterior. Este ano 2022, o 9 de xullo, vai a ser o Día da Galicia Exterior. Ese é o día de celebración de todos, donde os galegos da cá, os galegos que estamos na Galicia territorial, recibimos e abrazamos os galegos da Galicia Exterior. E xuntos celebramos o Ano Santo, porque si non estamos todos, non hai celebración. Nunha familia galega, si nos faltan os nosos que non están, o noso corazón non está completo. Polo tanto, eu desde ahora e desde xa convido vos a todos o 9 de xullo, o Día da Galicia Exterior.